hai definición oficial de entroido que se achegue a isto. O entroido sobrepasa a devoción, o ritual, acatarse para levar a alma a un plano superior, permitindo mesmo o transo, ese momento no que os sentidos ven paralizadas as súas funcións. O calendario, a lúa, é quen establece os únicos límites e tempos, quen coloca as datas, pero é o corpo o que avisa. O entroido durme durante 11 meses cada ano, desperta cando lle corresponde, non remata nin marcha, simplemente agarda. É rural, conéctanos á terra, nace nas máis fondas raíces e fainas medrar. Son os sons e as danzas. Os movementos. A brincadeira. A celebración do caos. Imposible non deixarse levar. O entroido non entende de fronteiras físicas, salta dun lugar a outro e onde pisa queda pegada. Sábeno en Armariz, onde non teñen unha tradición de entroido. Non hai máscara nin personaxe propio, así que cada ano abren as portas a unha irmandade que xa forma parte do lugar. E todo comeza pedindo e concedendo permiso. Sexades todos benvidos, os que vides a visitar. Aquí estamos preparados para irvos acompañar. O permiso xa o tedes, xa o tiñedes antes de empezar. Estamos deseosos de ver esas máscaras bailar. E así, o fulión da Mourela para cá. Os felos e madamas de Esgos. As pantallas de Xinzo. Os peliqueiros de Campo Becerros. Os bellarróns de Ríos. Os felos de Maceda. E mesmo algún maragato do entroido ribeirao comezaban a súa particular foliada. Non é un desfile porque o entroido non entende de desfiles. É unha invasión en toda regra, un ir facéndose dono do territorio, unha ocupación consentida por un pobo que se deixa levar, que se ofrece aos que veñen de fora, que convida e agasalla, e o máis importante, que respecta, deixándose facer. Armariz non aparece nos mapas que se empeñan en debuxar figuras xeométricas do entroido, pero Armariz é xa terreo conquistado.